Que tal, como están? Benvidos. Comezamos este luns no Preguntoiro falando con alcaldes da comarca despois de que xa repasáramos a situación en Santiago. Ximos falar co alcalde de Ames, con José Miñones, que foi proclamado rexedor deste municipio nun acto no que recibiu os votos dos seus 4 concelleiros, dos 4 concelleiros de Ames Novo, dos 3 de Contigo Pódese e de 2 edís do BNG. Unha cousa moi repartida en Ames. Imos analizar a situación con José Miñones. Benvido, moi boas. Hola, boas. Como dicía, foi algo que polo menos chamou a atención. Xa dende o mesmo día das eleccións presentáronse 7 forzas e as 7 conseguiron representación. Non sei se sorprendeu, se agardaba que estivera tan repartido o voto en Ames. Certamente hai un certo parámetro de sorpresa non tanto en que estén as 7 forzas, que podía ser máis que previsible debido un pouco a que as forzas de escisión dos partidos grandes como o Partido Popular, que se escindiu neste de Pacto por Ames, ou do BNG, que se escindiu en Ames Novo, era previsible porque tiña esa presencia nestes 4 anos no goberno e, polo tanto, era previsible que tiveran representación. E despois as dúas forzas novas, tanto Contigo Pódese como Cidadáns, pois se sabía e se escoitaba xa últimamente máis a nivel nacional, pero que viñan con forza e, polo tanto, se esperaba que tiveran representación. Pero, bueno, sí que hai sorpresa despois no sentir do número de votos que poida ter unha ou outra forza, que aí sí que se esperaba o mellor que Contigo Pódese non tivera tanta representación sendo un partido tan novo. Esperábase, polo tanto, despois desas eleccións tan particulares, que tamén fora bastante peculiar ese pleno de investidura. Finalmente, vostede, como decía, recibiu os votos dos seus 4 concelleiros, dos concelleiros do PSOE, neste caso. Tamén recibiu o apoio de Contigo Pódese, do BNG e tamén de Ames Novo, pero é certo que antes non se chegou a ningún pacto de gobernabilidade, polo tanto, ainda queda moito traballo agora, non? Sí, lóxicamente queda moito traballo e, bueno, máis que nada era unha cousa de prazos. Tal como está conformado que son os partidos asamblearios, neste caso de Mareas, que tiñan que facer asambleas cada vez que despois chegábamos a algún punto de encontro, pois se foi retrasando e ao final, pois, que non tiñamos un problema de tempo para acordar un goberno estable, pero un goberno ademais con asuntos de calado e no que se reflectira todo nun documento, que era como que queríamos. Ese período está aberto agora, nos entendíamos que non mudaba nada facelo antes que despois, porque hubo esa, pois, digamos que forma distinta de pensar deses términos, e, bueno, agora estábamos abertos para abrir ese diálogo, estamos facendo, e entendemos que temos que chegar a un acordo de gobernabilidade de coalición, porque 4 solos non somos quen de sacar este Concello adiante, entón entendemos que deben tamén por responsabilidade do resto dos grupos participar deste goberno. Vostede xa reparteu as áreas neses 4 edís do PSOE, pero é algo temporal, supoño, para que non se corte o ritmo habitual do Concello, non? Lóxicamente, é dicir, primeiro vamos a establecer o que son os parámetros de que cada un teña unhas áreas pois que levar adiante para seguir no día a día e para que o persoal tamén teña de referencia a alguén, pero eso non quita que no momento que teñamos un acordo de coalición, un goberno de coalición, pois se volvan a repartir o que son as diferentes áreas para que as persoas correspondentes leven nos vindeiros anos pois o traballo. Nese goberno de coalición está xa claro que serían os 4, o PSOE máis os 3 partidos que votaron por esa investidura? Non, eso é o único que temos claro a día de hoxe, que non vai a ser así. É dicir, hai unhas condicións que nestas primeiras tomas de contacto cos grupos pois se están poñendo en riba da mesa, esa podemos adiantar que un goberno de 4 non vai a haber en Ames. Estaremos buscando fórmulas para que sexa o máis representativo posible, de que estén máis forzas presentes e sexamos máis concelleiros e concelleiras para sacar adiante, pero, bueno, nas condicións previas xa se poñen como condicións que non estén certos partidos e, polo tanto, nós temos que decidir nese sentido e así o fixemos e por iso imos a seguir avanzando nesa liña agora. Con quen xurdiron máis problemas, polo tanto, para chegar a un acordo? Non diría tanto problemas, sino, faltas de punto de encontro. Houbo durante eses 20 días previos á investidura pois moitas cousas que foron sucedendo, e o que nun principio parecía que iba a ser o máis lóxico dun pacto a 2
con Ames Novo, que era o que buscábamos de saída, cunha representación de 8 concelleiros, pois se foi perdendo a verdade a confianza, e teño que dicilo porque así se transmitiu mutua, é dicir, tanto eles con nós como nós con eles. Froito deso, bueno, pois agora estamos abrindo que o diálogo máis con as outras dúas forzas de esquerda, que son con las que precisamente hoxe estaremos dialogando con elas, e seguiremos nestas vindeiros días, espero que non semanas, pero si cheguemos a algún punto de encontro. De todas maneiras, vostede tamén en algún momento expresou a súa vontade de negociar de alguna maneira coas outras forzas, as que non apoiaron esa investidura, pero si poderían chegar a algún acordo puntual, non? Sí, porque é o que manda agora a cidadanía, é dicir, temos esa representación moi dividida, como dixeches ben no principio, en esa representación dividida pois está precisamente que hai outras forzas que están presentes, que ademais con bastantes votos tamén, e polo tanto é necesario tamén falar con elas. Unha cousa é falar de gobernos de coalición, no que buscamos un goberno de coalición de esquerdas, outra cousa é que para todos os asuntos ou trámites que necesiten dun acordo plenario e demais, pois se vai a tratar tamén con eles, se vai a tratar con todas as forzas para intentar chegar a algún punto de encontro, e así o estamos facendo xa para o pleno de organización, no que estamos mantendo pois tamén unha serie de reunións con eles para ver como distribuir ese tema dos grupos municipais, das dedicacións e demais. Bueno, eses grupos os que non votaron nesa investidura, que serían o PP, Pacto por Ames, e Ciudadanos, serían eses tres partidos cos que tamén vostede, como está a decir, tería vontade de negociar algún acordo puntual. Non sei agora mesmo, vostede se ve o camiño moi claro, polo que estamos a dicir, son moitas negociacións, moitas formacións, moitos acordos aos que hai que chegar, e non sei como está a organizarse nestes primeiros días. Realmente sí que son moitas e complicado, sempre dixen do primeiro que iba a ser complicado, pero unha cousa non quita a outra. Nós estamos organizando un traballo de reunións paralelas, é dicir, por un lado, as reunións con estes grupos para formar un goberno de coalición e despois unha reunión co resto dos grupos bilaterais de reunión a dous para o pleno de organización, no que o que establecimos foi unha primeira toma de contacto con todos os grupos a semana pasada. Temos o obxectivo de nesta semana presentar un documento base sobre o cal traballar de cara ao pleno de organización e ao longo desta semana pois ter esa segunda reunión con eles xa para tratar especificamente ese documento, escoitar a todas as forzas, a ver cales son os puntos que nos unen, onde están as diferencias e chegado a un punto xa final intentar xuntar a todas as forzas para xa nos puntos eses finais pois intentar chegar a algún punto de encontro. Si se chega perfecto, se non se chega tiraremos por algunha das vías que nos pareza que sexa máis lóxica. De todas formas, cheguese ao pacto que se chegue coas distintas formacións, si sería un goberno en minoría. Iso, a priori, tamén é unha complicación engadida para o resto da legislatura, non? Sí, lóxicamente sí, pero bueno, é o que foi elexido, é dicir, tampouco as maiorías están garantindo estabilidade algunha. Eu moitas veces decía, cando estaba na oposición, que o feito de que foran 11 podería pensar alguén que era unha garantía absoluta de que Ames tería un goberno estable, e ao final, pois, vimos o que vimos, que se rompeu en dous, e polo tanto, non por ter máis concelleiros, nin por ter unha representación maior de concelleiros, ao final tes un garante desa estabilidade. Nos creemos que é un momento de falar, de dialogar, de chegar a puntos de encontro, nuas ocasións teremos enfrente a un partido que pode ser Pacto por Ames, ou Ciudadanos, ou PP, ou calquer partido de esquerdas, e noutro estarán outros cos cales coincidiremos máis. Sesa como sesa, o diálogo, a apertura, esa transparencia, eu creo que é un pouco a clave. Si somos quen de falar con todos eles e de chegar a eses puntos de encontro, perfecto. Si por a razón que sesa neles establecen que non queren chegar a ese punto de encontro, pois tamén terán que dar eles explicacións, porque neste caso unha responsabilidade compartida do goberno e da oposición, polo tanto, eles tamén terán moito que decir nese sitio. A marxe de todo isto que ten vostede que negociar e todos os acordos aos que hai que chegar entre as distintas formacións, se nos poñemos xa no que é o traballo que lle agarda como alcalde, a vostede, así de principio, que lle gustaría cambiar en Ames? Son moitas as cousas que nos gustaría, é dicir, sempre baseamos toda a campaña e o volvemos a decir agora, a atención veciñal, a transparencia,
vai a ser un dos pilares. Temos que volver a recuperar esa apertura do Concello, tanto física como non física, pero esa apertura do Concello de que a xente volva a vir ao Concello, volva a ser recibido polo alcalde, polo goberno, polos concelleiros e concelleiras, e creo que esa é a liña tamén máis doada para nós de comenzar a abrir dende xa. Agora estamos asentándonos, en estes días estamos precisamente mañán, comenzarei a recibir polas tardes a algunhas das citas que xa temos aí pendentes, e polo tanto eso vai a ser xa algo que vai a ver a xente de primeira liña. Despois a transparencia é algo obrigado a día de hoxe, ese portal de transparencia vía web que abriremos onde se poderá precisamente tamén consultar a senda do goberno, do alcalde, dos concelleiros, e tamén poderemos a través dese portal de transparencia coñecer todos os datos e demais do goberno, licitacións públicas e demais. Bueno, eu creo que son moitas, xa digo, as liñas onde temos que traballar e moitas as que nos gustaría xa empezar a cambiar, pero hai que ir paso a paso, hai que ter calma e non facer todo de golpe tampouco, porque probablemente se farían algunhas cousas mal. Non sei se atopou con algunha sorpresa, digamos, desagradable na súa chegada ao Concello. Nin sei se pode dicir, pero eu pregunto. Sorpresas sempre te atopas, pero non son de denuncialas nin de facelas públicas. Eu sei onde estou, sei onde cheguei, eu estaba na oposición, dende a oposición fixe no meu traballo de fiscalizar o goberno, sei perfectamente como se atopa o Concello económicamente, a débeda que tiña, e as sorpresas que te vayan chegando agora son sorpresas que nós estamos aquí para intentar solventalas, arranxalas, da man dos técnicos e do persoal do Concello, pois dar solución a eses problemas que ao mellor levan meses parados, pero que non se fixo nada e que nós temos a obriga de facelo. Entón, non vou a facer mella nese asunto, e creo que sería irresponsable pola miña parte tamén utilizar o que sei que en moitas ocasións moitos alcaldes utilizan ese traspaso de poderes, de que lles queda un concello A ou B ou C. Eu creo que o concello que queda é o que hai, e o que hai que facer agora é arranxar os problemas que se teñen e intentar buscar as solucións. De feito, nese pleno de investidura, o anterior alcalde Santiago Amor dicía que as arcas municipais quedaban moito mellor de como as atopara el. Bueno, non hai máis que consultar as páxinas web para coñecer a débeda de 2011, a débeda de actual 15 ou 14, porque non hai a última conta xeral, non foi presentada, entón non se coñece, e facer os números. Eu entendo que, lóxicamente, el ten que defender un traballo que se fixo no Departamento Económico e no que se volcaron o Departamento Económico con ese plan de axuste. Nós temos outra forma e outro sentir nesa liña, creemos que ese plan de axuste se debe modificar, que eses préstamos que foron solicitados para o pago de proveedores deben amortizarse o antes posible, porque estamos pagando uns intereses altísimos e, polo tanto, temos que actuar nesa liña. Si consideran que esa situación económica mellor que poden desar, pois benvidos esa, pero nós entendemos que son outras as condicións. É o Concello de Ames un concello difícil de gobernar polas súas características? Ames é un concello con dous núcleos principais de poboación, Bertamiráns, o Milladoiro, con extensión rural, un concello moi vencellado tamén a Santiago, con intercambio de cidadáns de poboación. Non sei se iso complica un pouco as cousas. Sí que é complicado, pero non hai que ter tampouco medo. É dicir, é certo, é un feito que temos dous núcleos urbáns que poderían ser concellos independentes por Galicia en adiante, pero a elo hai que sumarlle un rural tamén que é moi extenso, principalmente a maioría dos kilómetros cuadrados do noso concello é rural, e polo tanto compaxinar esas tres liñas de traballos é complicado. Nós pensamos que Ames é todo e non hai Milladoiro, Bertamiráns ou rural, somos ao final todos o mesmo que Ames, e o día a día principalmente o que te demostra que Ames é un concello moi activo, con moita asociacionismo, con moita actividade cultural deportiva, porque tamén somos o concello máis jove de toda Galicia, polo tanto, eso conleva, lóxicamente, esa actividade. Pero iso tamén unha riqueza que temos, e temos que saber aproveitala, polo tanto, para nós é un reto máis que un problema. Precisamente unha das características principais do Concello de Ames que sempre se destacan é esa xuventude, un dos concellos o máis xoven de Galicia. Nese sentido, non sei se moitas políticas se ven un pouco condicionadas por ese tipo de poboación, moitas políticas que poidan levar a cabo, moitos proxectos.
Sí, lóxicamente, totalmente. É dicir, temos, ademais, hai que pensar que en Ames, se queres ter un pabellón municipal como temos dous, dúas casas de cultura, é dicir, se duplica, dúas piscinas, calquera actuación que tes que facer ao mellor nun dos núcleos, tes que duplicala noutro dos núcleos porque estamos cunhas poboacións moi parecidas, 13.000, 9.000, entón, se a eso lle engades que temos o do rural, que tamén ten ese mantenimento de pistas e demais, é dicir, é evidente que as políticas tes que facelas en función do que tes. En este sentido, sendo unha poboación xoven, en deportes, o que son servicios sociais, en educación, este tipo de actividades é onde vuelcas todo o teu traballo, e onde tamén recibes despois máis deles. Entón, por lo tanto, tes que facer uns orzamentos acordes a esas políticas, e iso nunca é doado, pero, bueno, reitero que é un reto que a nos gusta. Volvendo un pouco ao principio, a ese reparto de votos, queríalle preguntar se vostede se ve un pouco condicionado de alguna maneira que non foi a persoa máis votada en maioría, senón que hubo iso que dicimos, moito reparto. Entón, non sei se ese apoio a vostede lle pesa de alguna maneira, como que ten que demostrar máis ou facelo mellor, non sei, como toma. Non, é dicir, o reto que eu me sempre antepoño a calquera das liñas que vaya a facer ou do traballo que vaya a desempeñar, sempre unha de autocrítica, e, polo tanto, non por ser menos votado, pois me impoño máis traballo, é dicir, eu teño que demostrar o que teño que demostrar, e o que teño que demostrar é o que eu quero levar adiante, o que eu quero pois para os veciños de Ames, e que tamén os veciños e as veciñas de Ames a mí me piden. Por lo tanto, se son quen de non defraudar nesa liña de traballo, pois para mí xa é todo un éxito. Pero máis alá do que eu poida pensar, creo que o traballo do grupo, do equipo, é un pouco a clave. Nós temos unha representación que foi a que foi, nos quedamos 8 votos de ser a lista máis votada, pero temos un apoio para esa investidura da maioría das forzas, e, polo tanto, dos que representan ese voto de cada unha desas forzas, e, polo tanto, me sento respaldado nesa liña. Non ten vostede, entón, reparos de que, ao mellor, a veciñanza teña algunha reticencia nese sentido? Non, espero que non, é dicir, eu teño claro que vou gobernar para todos e para todas, independentemente que sexan dun cor político ou de outro. A nosa obriga é estar aí ao frente do Concello, resolver os problemas, e ben sexan eses problemas veñan de uns que sexan do Partido Popular ou do Partido Socialista ou de calquera das forzas, nos vamos a tratar de sacalo adiante, por lo tanto non me pesa nesa liña. Tal e como se están dando agora mesmo as negociacións, as distintas reunións para chegar a eses acordos dos que falábamos ao principio, vostede como prevé que vai a ser a legislatura a nivel de entendemento? Pois espero que máxima, é dicir, máis que nunca. É un escenario totalmente novo para nós, é dicir, xa non só porque existan ese número de forzas tan elevado no Concello, senón porque, independentemente, haberá que chegar a acordos en cada tema, prácticamente de calado. Por lo tanto, eu creo que é algo positivo, o feito de que teñamos que falar co resto das forzas tamén, escoitalas, que teñamos que facer esas reunións previas, esa xunta de voceiros que funcione realmente activamente, facer comisións de traballo como xa se viñeron facendo agora dende a oposición, pois agora dende o goberno, e dende logo ter sempre aberta a porta para o diálogo. Despois que se cheguen ou non se cheguen a máis acordos ou menos, bueno, como en todo diálogo, un está aquí, outro está aquí, e ao final hai que ceder por ambas partes para chegar a ese encontro. Volvo a repetir o mesmo, dependerá moito tamén da oposición o que queira para Ames, e se queire facer unha oposición constructiva e positiva, non vai a ter problema con este goberno. Para ir rematando, queríalle preguntar un pouco cal é a importancia que vostede lle dá ás relacións cos distintos concellos que están arredor de Ames. Xa falábamos desa vinculación especial coa capital, con Santiago, pero que importancia ten esa relación entre os distintos alcaldes, entre os distintos municipios, en definitiva? Eu creo que é clave, é dicir, xa non vou entrar no tema persoal, a mí me dá igual se ao final me levo moi mal co alcalde de Santiago, sempre cando os asuntos vayan a sair adiante. Eu creo que é clave esa relación, pero máis alá desa relación institucional, chegar a acordos e acordos que se cumplen e se vayan a buscar realmente nesas reunións con traballo, é dicir, hai moitísimos asuntos que nos afecta a
o que é a comarca, temos unha comarca agora tamén nova en canto a cores políticos, e hai asuntos que para nós como Ames, como concello que medra e que sigue medrando ano tras ano, pois son moi importantes de sacar dende xa, e se podemos da man dos restos dos concelleiros, dos gobernos, por exemplo, o tema da auga, é dicir, temos aí un proceso, no noso caso, igual que lle está a pasar a Teo, que temos que resolver un problema que temos co contrato da auga, e, polo tanto, se queremos abrir esa vía da municipalización da auga, pois que mellor momento agora que falar con todos os concellos da comarca para intentar pois poder ir na liña da mancomunidade. Temos o tema do parque de bombeiros, Ames ten obriga de ter un parque de bombeiros, supera os 20.000 habitantes e, polo tanto, temos esa obriga e non o temos. Estamos cun servicio deficitario nese sentido e temos que intentar chegar a puntos de encontro. Esos van a ser directos, por exemplo, neste caso, con Santiago tamén. Entón, bueno, nós sempre buscaremos esa colaboración, xa tivemos no seu día, co plan de drogodependencias, con Negreira e Brión, e moitos outros que creo que hai que retomar. Somos partidarios non da fusión de concellos, si da mancomunidade na fusión desos servizos. Un debate que estivo nos últimos tempos sobre a mesa, esa fusión de concellos, que se prevé complicada a priori, pero sí, polo menos, esa colaboración vostede si é partidario totalmente, polo que vemos. Totalmente, decir, eu creo que é o punto de partida. Se o punto de partida o temos aí, empezamos a compartir ese tipo de servizos, como outros moitos servizos de infraestructuras, que ao mellor en Ames existe unha demanda en materia deportiva, porque non temos infraestructuras para todos os rapaces que temos, bueno, pois pedir esa colaboración cos concellos veciños que si teñen esa disponibilidade porque non teñen esa dificultade e poden ter outras dificultades nos servizos ao mellor de abastecemento, nos servizos de limpeza, no outro tipo de servizos. Nos vamos a buscar totalmente a colaboración nese punto de partida dos diferentes servizos que podamos ter comuns, e a partir de aí, pois, xa veremos como van indo os tempos, e se vamos tendo xa moitos servizos comuns, pois vai a ser máis doado chegar despois a un punto final xa de encontro entre os diferentes concellos. Por exemplo, co concelleiro de mobilidade, neste caso en Santiago, co anterior, xa co concelleiro Saínte, temos falado do transporte, da comunicación, co concello de Ames tamén moi importante, porque ao final a xente móvese moito de Ames-Santiago, Santiago-Ames. É unha das demandas principais de Ames, é dicir, o tema do transporte metropolitano é algo que hai que darlle unha volta e debemos facer forza entre todos os concellos que estamos afectados. Para nós é básico, porque realmente estando o Milladoiro, estando Bertamiráns e incluso o rural, que non ten ese transporte pois tan preto de Santiago, pois é clave que para poder movernos, e tamén é clave para Santiago, porque ao final si é capaz de atraer a xente de Ames, pois sendo xente nova, pois terá maior consumo, terá maior comercio, é dicir, creo que é beneficioso ao final para todos. Temos certas infraestructuras como é a Universidade, ou a Xunta de Galicia, ou mesmo o hospital, que se nutre precisamente do que é a área comarcal. É clave que esa mobilidade sexa acorde ao século que estamos. Entón, non podemos seguir permitindo cousas que acontecen como a rotonda que se está a facer, que levamos como levamos, e que os maiores afectados somos os veciños de Ames, os veciños de Milladoiro e Bertamiráns, que sufrimos a rotonda de Conso. É dicir, na entrada e saída dese, precisamente, son os que van ou veñen de Ames. Por lo tanto, nós creemos que, aínda cando se arranxe ese problema, ese nudo, pois teremos outro nudo no inicio de Milladoiro, na rotonda de Milladoiro, porque se vai trasladando o problema hacia ali. Non esperemos a que aconteza eso, empecemos a traballar nesa liña para que dentro de 2-3 anos pois xa non teñamos o problema xusto na entrada de Milladoiro e demos unha solución dende xa. Moi ben, pois agora sí que xa nos imos despedir despois deste repaso, agardamos máis adiante seguir falando con vostede, agora mesmo desexarlle sorte nesta nova etapa. Pois moitísimas gracias e, como sempre, a vosa disposición. Pois nos continuaremos mañá con máis entrevistas aquí no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.